O 18 de maio a Pobra estará en marcha contra o cancro. A Asociación Española contra o Cancro do municipio impulsa esta andaina solidaria destinada a dar visibilidade a esta doenza e a arrecadar fondos para a súa investigación. A Pobra do Caramiñal tinguirase de verde o próximo 18 de maio e o fará por unha causa solidaria. A Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro Pobrense impulsa unha nova edición da andaina solidaria en marcha contra o cancro que contará coa colaboración do Concello. Todos e todas sabemos a gran labor que desenvolve esta asociación prestando apoio ás persoas enfermas e ás súas familias. É necesario seguir apoiando e destinando recursos para a investigación desta enfermidade para mellorar a calidade de vida das persoas que a padecen. Dende o Concello da Pobra do Caramiñal prestamos apoio logístico a esta iniciativa para o desenvolvemento das actividades que terán lugar o 18 de maio na Praza Alcalde Segundo Durán. Pola miña parte, nada máis, agradecer a todas as persoas da Pobra do Caramiñal voluntarias que forman parte desta asociación, agradecervos o vosso traballo e a vosa implicación. A vez que animou a veciñanza do municipio e dos arredores a sumarse a camiñar por esta causa solidaria. A presidenta local da Asociación Española contra o Cancro da Pobra, María Teresa Pérez, precisou que a andaina comezará ás 10:30 da mañá e contará cun percorrido circular. De 12 kilómetros que vai a percorrer hasta San Isidro, vai por Portocarro, Porte Barbanza, o Cruceiro Novo, San Isidro, Pumadiño, o Ponte das Taras, Vilariño, Ouso, Cadreche, Portocarro de novo, hasta a praza. E despois, a súa vez, divídese en unha andaina máis pequena de 6 km que se separa en San Isidro e dá volta para o pobo acabando na Praza Alcalde Segundo Durán. A inscripción da andaina vale 5 euros, para maiores de 12 anos e menores de 12 anos son 3 euros. A xente pode inscribirse en diferentes establecementos da localidade como as farmacias María Beijón, Tato, Elsa Peñaranda e Manuela Barrosa, en atmósferas por Maniotas, Espor Moda, Muebles Lijó e Don Tacón. Temos os mércores, sábados e domingo mesa informativa nos Xardíns Valle Inclán de 11 ás 2 da tarde, onde a xente pode vir a inscribirse e tamén a adquirir merchandising de ventas camisetas, chubasqueros e outro material que temos co que poden colaborar tamén ca asociación. Que a cada inscripción dáse de regalo unha bandana, que aquí, esta bandana. Animamos a poboación, a andaina é unha andaina dirixida a todo o público, para iso faise unha andaina de 12 km, despois hai unha máis pequena que según a xente considere, según vaya facendo o percorrido, pode decidir en San Isidro que quere facer, se quere seguir na pequena e facer menos kilómetros, se ve con forza para facer a de 12 km. Contará con música no seu inicio e tamén o seu remate. Estamos esperando a Academia Boa Vibra de Marcos Outeiral, van a vir a tocar, e despois da andaina vai haber unha actividade para nenos, un pintacaras, que está subvencionada pola Clínica Dental Dr. Gonzalo López Castro, e tamén vai a vir o DJ Jalaico a tocar ali mentras chega a xente, mentras nos reunimos todos e comentamos o percorrido, como nos sentimos, e facemos un día un pouco festivo. O que pretendemos con isto é recaudar para todo o beneficio de visibilizarnos, prevención, hábitos saudables, e o recaudado para a asociación xenera investigación. Polo que fai un chamamento á xente a sumarse a esta causa solidaria. O pasado ano, máis de 500 persoas tinguiron de verde as rúas da Pobra, cifra que queren volver a repetir dende a organización.